alén de saberlo, do seu traballo como deputado no Parlamento Galego no 1993 e despois no Congreso dos Deputados no 96 e no 2008. Tamén podemos presentalo facendo alusións a todas as súas obras ensaísticas, dende a evolución ideolóxica de Manuel Cruz Enríquez, o libro que tanta falta nos fixo para falar neste país de conflito lingüístico que agora seguen negando os mesmos ou outros que se incorporaron, conflito lingüístico e ideoloxía en Galiza, a análise sociolóxica da obra de Rosalía de Castro, que moi condensada e desatopada tamén nestes paneles, a Eduardo Blanco Amor, co Desacougo da Nación Negada. É un libriño tamén moi interesante que lle dou un enfoque diferente ao ensino da lingua e da literatura, máis daqueles libriños que a SPG e a Nosa Terra fixeran para os centros de ensino, que é a literatura contemporánea, problemas de medio de interpretación. As grandes obras dele sobre Rosalía parecen que poden ser e son Rosalía de Castro que chega na súa patria e Desvelando a Rosalía de Castro e a súa obra, que beben ou tiveron como pía inicial a súa tese de doutoramento, que tamén tiveron a súa vez como pía 3 artigos moi interesantes publicados na revista Grial, onde por primeira vez se descobre unha Rosalía diferente que se promocionaba desde o ámbito universitario, sendo un Francisco Rodríguez moi novo. As claves da Rosalía atopámolas aí. Son claves pola importancia na divulgación e na ruptura da imaxe que dela se transmitía até ese momento. O artiguiño de Grial, do que vos falei, que igual non está de máis, ou igual é divertido ou interesante como docente revisitar, do 69, falámonos dunha Rosalía cun pensamento heterodoxo, unha escritora filosófica, e en termos ideolóxicos referidos á sociedade, unha sociedade que había claramente socialista, que Paco nos descobre, na que atopamos tamén unha muller temperamentalmente, emocionalmente e ideolóxicamente socialista. Ademais do retrato ideolóxico dela, Francisco Rodríguez tamén se ocupa do retrato literario. Imos ver vertidas nestes paneis, e xa para non roubar ya el máis tempo, paneis que nos ofreceu a Fundación Vía Galego e que Francisco Rodríguez sempre nos tendeu a man a SPG e a Figansino para participar de calquera actividade, neste caso nas xornadas de lingua e literatura. Ele é o gran comisario que fixo os textos, contou tamén con Bruno López e con Pepe Carreiro, con Bruno no caso da maquetación e con Pepe Carreiro para os deseños, e tamén contamos con Anxo Louzao, que hoxe lle gustaría estar aquí e era realmente quen tiña que estar presentando, que é o gran divulgador desta exposición de Movela polos centros de ensino, polos locais socioculturais e polas bibliotecas. A exposición tamén está para que vos a poidades pedir para o vosso centro de ensino ou para un espazo social no que pensades que se pode compartir. Podedes chamarnos a nós para poñervos en contacto coa Fundación Vía Galego ou podedes chamar a Fundación Vía Galego directamente para pedila. Imos seguir a orde que vai así, todo dereito, e despois volvemos para baixo das escaleiras. Unha vez que avancemos, se queredes quitar o código QR para que a exposición sexa para vos tamén un pouco máis tranquila, por non estar apelotonada, se queredes, porque sí que o corredor préstase bastante para estarmos así, excepto na parte final. Pois Francisco Rodríguez vai na guiar. Se tedes algún problema coas audiovías, tamén o comentades ou comentades a compañeira do lado, que seguro que xa vos pode axudar, e lembrade que non la tedes que devolver ao final, porque para nós é tamén moi importante, e que os auriculares son para vos para sempre, da que agora xa non se levan os de enchufar, que vai todo por Bluetooth, e así un cariño da organización. Moitas grazas a Francisco Rodríguez, como sempre, por tendernos a man, a SPG e a Figansino, e cando queiras, encendemos a túa e apagamos a mí. Bueno, pues moi bon día. É para mí moi gratificante poder presentar esta exposición ante tanta xente que se dedica ao labor da docencia, moitas de vos xente nova que pode ter un papel moi positivo precisamente na educación das nosas crianzas e dos nosos rapaciños e rapaciñas, non?
realmente esta é unha exposición que responde á idea do presidente de Vía Galega, que é Anxo Louzao, non? Eu non tiña en mente para nada facer isto, pero perante a súa petición, pois eu tamén vin a necesidade e a importancia de que se fixera, non? Por que razón? É certo que Rosalía nos últimos 12 ou 15 anos pois volveu a recuperar unha presencia na sociedade desde unha perspectiva algo novidosa, por lo menos non era a perspectiva estereotipada que había anteriormente. Rescatámola, non sin moitísima oposición e hostilidade, a base de moitos traballos de investigación, moito averiguar, porque na máis hai que ler a obra rosaliana para decatarse de que non responde a esos estereotipos de muller mansa, de muller ultrasentimental, de señora chorona, de señora que descubriu por casualidade non sei que, é dicir, unha especie de fortuito acontecimento todo en Galiza, pero que realmente a señora non era para tanto, era un pouquinho parva, e se queredes, incluso na versión tradicional, pois hasta desertou do que era mesmo tiña defendido. Ben, estas imaxes corresponden sempre a un país que está habituado a adecuar cousas moi importantes que ten a súa pouca relevancia actual ou a súa sumisión actual. E entón moitos queren adecuar a unha Galiza pequena, a unha Galiza sin proxección, a unha Galicia con persoas que non teñen conciencia de ser galegos e galegas, o que aconteceu no pasado en moitos momentos históricos. Entón, a Rosalía se colgou en riba todos os presumitos que hai sobre a nosa propia sociedade, moitos deles espallados e promovidos desde dentro do propio país. Ben, dito isto, a exposición que vades ver é unha exposición que vale para todo tipo de públicos, a partir dunha determinada idade, claro está, isto na infancia é imposible utilizalo. Ahora, a partir dunha idade de 14 anos ou así, é plausible, é posible tamén, e é incluso eficiente poder facelo. Agora ben, non se pode facer se non é con un certo acompañamento e con unha certa discusión do que vayan ler as persoas adultas ou os nenos ou as nenas. Dicir, lanzar a uns cativiños de 12, 13, 14 anos, 17, 18, perante isto, que percorran sin ningún tipo de estímulo ou axuda, pois non vai funcionar. Con as persoas maiores, evidentemente, se teñen un mínimo interese, sí. Pero ainda así vai ser eficiente se lles provoca un certo tipo de interese ou interrogatorio ou suxestión na súa cabeza. A exposición está pensada para iso, de tal maneira que non dá os resultados, non é unha cousa cerrada que informe de cousas pois dunha maneira, digamos, absoluta, senón que tira a pedra para que a ver se o leitor pode recoller e ele entón interesarse e dice, pois vou a ver onde está isto en Follas Novas, vou a ver onde está isto en Los Caballeros del Sar, vou mirar en El Caballero de las Botas Azules a ver se é verdade o que din aquí ou non é verdade. En ese sentido, sí que é estimulante. E está ademais pensada porque seredes conscientes, todos e todas, de que hai un perigo, non? E o perigo é que, efectivamente, ahora Rosalía recuperou o nome anovado, non? Incluso hai xente que a coloca pois en riba dunha pala de surf, non? Bueno, moi ben. E outros pois que fan o caldo de gloria, non? Pois alá, non hai problema. Pero si hai problema, si agora a renovación consiste en eso. É dicir, se a obra sigue estando, digamos, anónima. Se unha leitura real da obra non a hai. E entón iso ten como intención estimular a leitura da obra de Rosalía de Castro. E despois ten tamén a intencionalidade de que miremos con naturalidade, que non quere decir coa anuencia nos tempos que corren, senón con naturalidade, que unha muller do século XIX ou un home do século XIX culto ou culta non podía de súpeto sumerxerse en un mundo literario exclusivamente en lingua galega.
Esas persoas que normalmente foron sempre persoas intelectuais, unhas dedicadas á política, outras arte, á literatura ou a funcións dese tipo, pois, lóxicamente, partían do esquema, do diseño e da integración no que era a lingua de cultura. A lingua de cultura era o español, punto e nada máis. Cal foi a revolución, entón, desta muller? A revolución desta muller non foi en converterse en unha muller unilingüe socialmente, na oralidade social, cando iba ao mercado ou cando falaba coas súas conxéneres da súa mesma condición social. Rosalía pode estar por seguro que de pequena a súa lingua coloquial, porque ademais iso está afirmado, e depois direi tamén porque era unha nena galego falante, pero galego falante coloquial e oralmente. Cando a educaban, porque si tiveron interés en educala, como corresponde a unha familia de fidalgos, arruinados, sí, pero unha tradición moi grande detrás, de xente culta e de xente con dignidade, que isto é o que se esquece moitas veces, polo menos moitos deles, e educaron a nena con unha proxección intelectual e que pudera ser algo desde o punto de vista do seu propio esforzo neste terreo. Facíano en español, ou en latín, ou en francés, pero non se lles ocorrea, baixo ningún punto de vista, pensar que a través da lingua galega podía a súa filla promoverse no que era o mercado editorial, ou que era no mundo do teatro, ou que era na escrita nos xornais. É dicir, aí a mentalidade era puramente en lingua española e mesmo pensando nun mercado, nun espacio que excedía ao de Galiza. Entón, estas son as condicións. Que fixo ela? Romper co que era a diglosia cultural. É dicir, a lingua galega vale para todo. E, sobre todo, vamos a demostrar ás persoas cultas que renegan de ser galegas porque pensan que galego e modernidade é antitético. E porque non están convencidos de exerceren como galegos e como galegas, porque iso é un antídoto para poder promoverense na vida. Entón, ela o que fixo foi romper esa diglosia cultural e dedicarlle esa ruptura aos que eran como ela, non aos campesinos e aos labregos, que eso non o podían ler. Ela escribiu a causa deles, pero non escribía para eles, como moi ben rematou. Por lo tanto, non hai que escandalizarse porque Rosalía escribise a súa obra en español e en galego. É o produto da dialéctica dunha muller que quere vivir da escrita. E entón ten un deber moral, un deber político, un deber patriótico de facer un espacio cultural en lingua galega. E ten unha necesidade social, económica e de todo tipo, pois dades conta de ser unha escritora prestixiosa en español. Esta é a dinámica posible no século XIX. Non quere decir que seña dinámica, pois dades conta, satisfactoria no ano 2012. Se non ten conciencia do que hai, se non ten conciencia, pois non pasa nada. Pois estupendo todo, escribimos en español ou en inglés ou no que faga falta. Bueno, digo isto porque hai unha cantidad de chorradas escritas sobre o bilingüismo da Rosalía que curiosamente por parte de xente que nunca se preocupou de explicar a obra de Rosalía en español. É que iso é curioso, non? Tanta importancia, pero despois ninguén deses que din iso falou para nada da obra de Rosalía en español. E como aconteceu tradicionalmente, que a ela, excepto por as orillas del Sar, a obra en español de Rosalía está arrombada dentro do diseño cultural español, non existe. Cando na práctica, dentro de minorías, sí, pero na práctica no século XIX sí existiu, e tivo unhas recensións críticas moi boas, en minorías, e na corte de España. Pero iso, despois, tal como se fai a historia da literatura española, pois depende da orixe nacional que teñas, depende, polo tanto, do papel que cumples respecto de España, depende do tipo de literatura que sexa, depende da proximidade ao centro entendido como poder, así van legitimar a túa obra ou non. Ben, dito isto, a toda a exposición que vades ver, que ademais é imposible a leades aquí, está estruturada de tal maneira que hai un fío que é cronolóxico, efectivamente se vai do máis da infancia e da mocidade á morte, eso vai, pero vaise
implícitamente, non é de forma explícita. O que move isto dentro desa cronoloxía é que, primeiro, facer propaganda, no bon sentido da palabra, da obra galega. De tal maneira que van textos literais que sean significativos ou desde o punto de vista biográfico, ou desde o punto de vista ideolóxico, ou desde o punto de vista filosófico, ou do punto de vista incluso da novidade do mundo rosaliano en temas insospeitados. Por exemplo, é curioso que acaban de facer un montaxe que eu non vin sobre Rosalía, Roberto Salgueiro, que era o director do Teatro da Universidade de Santiago, e o señor este, que eu non coñezo, pois di que el detecta que hai unhas febras homoeróticas, ou, se vos queredes, homosexuais, dentro da obra de Rosalía de Castro. E, evidentemente, é certo. Eso está xa escrito, está feito, e eu celebro que alguén se decate incluso no mundo da escena. Aquí vades ver algunhas cousas que nos levan a pensar neso ou a ler os textos que fundamentan esa visión. Entón, o que vades notar, a parte da propaganda que se fai das distintas obras de Rosalía, centrándonos moito, claro está, nas dúas que están en galego, e, por suposto, en Follas Novas, porque é un libro espectacular desde todo punto de vista. Desde todo punto de vista. Isto, nunha cultura normal, pois tería unha avaliación, igual que se fai, por exemplo, na cultura italiana con Dante, porque non hai nada no século XIX que teña a estrutura formal de Follas Novas, que teña a diversidade de perspectivas que ten Follas Novas, que seña un tipo de poesía incluso de ser capaz de facer poesía con textos que son narrativos ou que son dramáticos, situacións que realmente levan a poder dicer que vale ela por toda unha literatura. E non o digo eu. Críticos literarios que falaron de Follas Novas en aquel momento quedaron sorprendidos, e na que depois fora un libro marginal que non leía prácticamente ninguén. Ou, en As orillas del Sar, das o paradoxo de que ao mellor libro de poesía en lingua española do século XIX de todo a orbe que fala español é en As orillas del Sar. Claro, eso é paradóxico, e ademais ten un problema, e ten o problema de que hai unha febra patriótica tan forte, pero ademais tan interiorizada nela como persoa, non xa como unha proclama ideolóxica ou política, sino como a identificación de a súa derrota, o que sinte ela como persoa, e o medo porque o país morra, que é espectacular. E iso, aínda que a forma poética de comunicalo é moi novedosa, é moi original e moi revolucionaria, claro que hai leitores, sobre todo en España, que eso non les agrada, lóxicamente repudian, por un problema ideolóxico, repudian, a pesar de que non ten nada que ver cun patriotismo agresivo contra nada, é a defensa de algo que é oprimido, que está deteriorado, contra que ela ve como esmorece diante de si mesmo. Pero esa febra patriótica é espectacular. Ben, pois, nos intentamos refletir iso tamén. É dicir, que se vexa como Rosalía empezou sendo unha nena normal, con unha nai normal, con un pai normal. É increíble os rollos que se montaron por ser fillo dun crego en un país onde nas cidades, no século XIX, era a porcentaxe de nacementos ilegais era espantosa, pero en Santiago de Compostela, non na aldeiña de non sei onde. Eso era unha cousa socialmente natural. Outra cousa é que non se fixese propaganda, e menos se era un crego, pero todo o mundo sabe que os cregos son pais de moitísimas persoas, homens e mulleres, nas nosas cidades e nas nosas aldeas no século XIX. Están as estatísticas, se poden mirar.
E eu, de feito, teño publicado algunhas sobre a cidade de Compostela. Pero que, ademais, hoxe se está demostrado que esta muller coñecía o seu pai, que se relacionaba coa familia, que a nai non a abandonou, tuveron que seguir os trámites que entón eran lóxicos, a máis tiña enchufe, estaba a Varela de Montes, foi coa criada, que era como a máis da familia, levaron a, vostades contan ali, non quedou na inclusa, e entón a nai recoñeceu na xusto no momento en que podía facelo, vostades contan que era natural, eso como enchufe non tiñas problema ningún, por iso escandalizarse por cousas que, volvo a repetir, estaban dentro da mentalidade social, integradas daquela maneira. Ben, eso se está tal. Igual que xa non se pode dubidar que Rosalía foi a Madrid porque inicialmente ela é desa xente culta que quería promoverse no terreo da arte. Era unha bohemia, palabra que empregaban eles. Non é que é unha característica de bohemia, persoa que está disposta a facer todo tipo de sacrificios por triunfar, vos dades conta, en particular en ese terreo. Vamos, é curioso que xa nos anos 58 os rapazes e rapazas galegos e galegas que vían en Madrid ou ben para promoverse políticamente ou nos xornais, Murguía era na prensa, e tiñan un certo grado de solidaridade entre eles, eso está moi ben documentado, e teñan un nivel de confianza entre eles que xa me gustaría a min que eso fora hoxe o normal dentro da mocidade, pero incluso na declaración de sentimentos, as cartas que hai, que ahora están publicadas, todas, bueno, son alucinantes, pois vades ver toda esa evolución desde ese momento até o final, donde efectivamente é unha derrotada, é unha señora que ten unha gran dignidade, con unha pobreza espantosa, que é outra cousa que ainda en riba non solamente non se quere recoñecer, sino algúns chegan a decir que eran uns desbaldados, uns derrochós, gastaban todo o que tiñan. A ver, señores, esta xente, a un único período de certa estabilidade económica que tiveron, era en Murguía, foi no sexenio revolucionario, porque o nomearon funcionario, vostede desconta, do arquivo de Simancas e no da Coruña. Rosalía intentaba vivir do que escribía, pero a ansiedade autorial, porque non acababa de logralo, foi terrible. E, de feito, creo que eso está moi relacionado con, despois, o efecto de ter moitos fillos. Fixadevos ben, que controla a natalidade desde o 58 até o 68, 10 anos. E de súpeto, a partir do 69, empezan a ter fillos seguido en un momento de certa estabilidade económica, pero onde ten dificultade para publicar incluso follas novas, e non era por censura, porque en ese momento non había liberdade de pensamento e liberdade editorial. Entón, bueno, pues todo isto va de lo ver repetido, pero sobre todo provocándoos para que vayades as fontes e que teñades unha idea clara de realmente que temos un clásico de unha envergadura tremenda e unha muller difícil de caracterizar con xusteza, non? Pero o que si non cabe dúbida é que o final foi nunha soedade tremenda. É moi posible que o recurso ao alcohol fose un paliativo tremendo para o sufrimento, era unha droga. A ver, hai unha certa contaminación de alcoholismo mesmo nos fillos, en Alejandra e en Ovidio, non? Entón, sin a pobreza, sin a hostilización, non é explicável a angustia de Rosalía. E despois, sin unha visión afectivo-sexual que trascende con moito a heterosexualidade dun matrimonio. Ela tiña unha visión da fermosura moi aguda, e en particular da fermosura das mulleres, e moi en particular das rapaciñas novas. De feito, leí o poema Santa Margarida, mirade, por exemplo, o poema dedicado a Pilar Urbán, que é increíble, ou algúns poemas de
algúns poemas de Nas Ollas del Sar, ou un estourido increíble de feminismo que é o poema Eva en 1861, que é onde o xénero humano, a mitad do xénero humano, está esperando a que baixe Eva, unha especie de redentor en forma de muller para liberar as mulleres, que a mitad do xénero humano que ainda falta por ser redimida. E, bueno, tal como nos describe a Eva que vai baixando do ceo, bueno, é unha pasada, é unha auténtica pasada. Bueno, pois, ahora, se queredes, podedes botarle unha primeira ollada. Eu recomendo que estudiades como se chama iso, o código este, analizades pola vosa conta detilamente na casa, e depois veredes o que facedes, se queda solamente na intimidade ou levades a outra parte. Nada máis e moitas gracias. Se Paco nos deixa un minuto,